Gracias, presidenta. A que non presentou emenda a totalidade, pese a que os colexios profesionais non son tampouco o noso modelo predilecto na defensa dos dereitos das profesións. A realidade é que máis ben entendemos que existe a necesidade real dun debate sobre a regulación dos propios colexios profesionais, as súas atribucións e o seu funcionamento, xa que se ten demostrado en múltiples ocasións a opacidade de moitos dos colexios profesionais e mesmo chegando a seren denunciados estas institucións, algunhas, en casos de corrupción, desgraciadamente, como sucedeu, por exemplo, co presidente do Consello Xeral de Colexios de Enfermaría, relacionado tamén con esa trama Gürtel, non? É dicir, é necesario definir as funcións reais e auditar e controlar o funcionamento para evitar opacidade e posibilidade de actividades ilícitas en torno aos colexios profesionais. Iso, evidentemente, non exime que a lei efectivamente permita a creación de outros colexios profesionais das diferentes profesións sanitarias, polo que non imos votar en contra da tramitación tamén polo feito que xa se comentou aquí que foi solicitado pola Asociación de Dietistas e de Nutricionistas, a pesar es que, como xa digo, non está nos principios de AGE o modelo dos colexios profesionais como defensa dos dereitos das profesionais e dos profesionais que entendemos que competen maioritariamente aos sindicatos de clase. Hai que advertir, ainda así, que é necesario tamén poñer en dúbida a necesidade desta legislación antes que outros temas máis importantes mesmo para a propia profesión e que, como xa se indicou aquí, non obedece claramente a ningunha necesidade de saúde da poboación, senón máis ben a ese reclamo que fan estes profesionais e estas profesionais. É dicir, que se regule un colexio profesional non incide na mellora da saúde da poboación, nin que se xa un colexio dunha profesión sanitaria. En todo caso, incidiría en melloras ou nunha reclamación para a propia profesión, de ser así, pero non para a saúde. O noso grupo, pola contra, xa sí que presentou, evidentemente, emendas parciais neste escueto texto e, sobre todo, relacionadas cun tema que entendemos será a centralidade do debate na ponencia. Falamos precisamente da obligatoriedade na colexiación. Xa que, ben, a pesar de non atopar unha necesidade desta legislación, non haímos entorpecer a súa tramitación de entrada, pero estamos totalmente en contra da esa obrigatoriedade da colexiación. Unha cousa é a posibilidade da existencia deste colexio e outra cousa moi diferente é que vostedes pretendan obrigar as dietistas e os dietistas a colexiarse para poder exercer a súa profesión, de forma, polo tanto, imposta, como desgraciadamente sucede noutras profesións con colexios xa regulados. Entendemos que aí é onde vai estar o debate central na ponencia, que xa, como se dixo aquí, o propio Consello Galego da Competencia e o Consello Consultivo advirten do agravio desta medida e solicitan que no caso de que finalmente se tramite, sexa retirada esta obrigatoriedade. Advertimos que, evidentemente, de aprobarse con esta imposición, a votaremos finalmente en contra. O goberno galego, a noso parecer, ten outras cousas que facer polos dietistas e polas dietistas. Eu teño que lembrar a escasa presencia destes e destas profesionais deste ramo no Servizo Galego de Saúde e que choca claramente con esa defensa precisamente da profesión que o propio goberno fai na exposición de motivos e co que argumenta a crear deste colexio profesional. Semella un interese maior o que manifesta este goberno de implantación da propia colexiación ou dese colexio que a defensa ou o propio impulso da profesión en sí, cando, ademais, existen escasísimos profesionais públicos e os servizos que temos actualmente, en moitos casos, están privatizados nos nosos hospitais. Fai pouco visitaba eu co compañeiro Ramón Vázquez as dependencias do Lucus Augusti cunha cociña moderna, moi mecanizada,
e pública que, por certo, fai imposible soster calquera argumento que justifique a privatización de outros servizos de cociña noutros centros hospitalarios do Servizo Galego de Saúde, porque se existe unha cociña que é pública e funciona perfectamente, inhabilita precisamente ese discurso do Partido Popular. E, sen embargo, o servizo de dietética, é dicir, o persoal que elabora esas dietas adecuadas para as diferentes patoloxías que están dentro de ese hospital público, é un servizo que está privatizado. Son profesionais privados os que traballan dentro de ese servizo. É dicir, a Consellería de Sanidade ten privatizado este servizo sanitario e iso sí é un debate moito máis importante que a creación dun colexio profesional. Semella que teñen máis presa por aprobar a colexiación obrigatoria ou que se constitúa este colexio que importancia que ten a existencia de profesionais públicos dentro do Servizo Galego de Saúde desta profesión que realmente, pois a verdade, está moi minorizada. Polo tanto, entendemos que de entrada si sigue adiante e non prospera esta emenda do Grupo Mixto, non imos votar en contra da súa tramitación, pero entendemos que ese debate queda expensas na ponencia, que non imos votar a favor posteriormente si non se modifica esa obrigatoriedade na colexación, e entendemos que a obriga real da Xunta de Galicia coa profesión é a contratación de persoal público no Servizo Galego de Saúde e esa reversión deses servizos privados nos nosos hospitais. Máis nada, moitas gracias.